Ben, como ben vemos, aquí hai un cartel cun anuncio dun concerto do Grupo Esfínter, composto por David Zamor, Javier Veiga e Robert Bodegas. Esfínter, o mellor espectáculo para pechar o ano, que será o xoves 29 de decembro en Santiago de Compostela, no Auditorio Banca, ás 9 da noite, ás 21 horas. En fin, que podo dicir? Que para min certas cousas son o de menos. E pechar o ano cun espectáculo, eu non sei se irei, que quen se anime que vai e que o pase ben. Moito máis non podo dicir. Este ano 2022, por motivos persoais que non teño por que relatar, non foi o mellor ano para min, pero en fin, deixando as cousas a un lado, quen me coñece saberá os porqués, que non, pero por favor non nos publiquedes nos comentarios, que non quero remover os problemas da vida, que a vida persoal quede na casa de cada un, pero vamos ao importante. Esperemos que a xente desfrute do Nadal e que o ano 2023 e os Reis Magos traian saúde, se pode ser, e tamén traian sentidiño común a algunhas persoas, sobre todo aos políticos de calquera índole política, a nivel aquí de Santiago, de calquer outro concello en toda Galicia e en toda España, a nivel do conxunto xeral da nosa comunidade autónoma, de todas as demais tamén, de toda España e de toda a Unión Europea e do mundo inteiro en xeral. E que o problema que hai entre Rusia e Ucraína non vaya máis aló. E sentidiño común tamén á sociedade, para que a Axenda 2030 se cumpla debidamente e non como fan algúns. En fin, o que tiña que dicir dito está. Aburiño e moi boas festas. E manteño a miña mensaxe.